Cando a técnica e vostedes o permitan. Sí? Bueno, pois, moi bo día, moitas gracias por asistir a esta rolda de prensa na que, bueno, coa que vamos pechar esta intensa semana política no Parlamento galego, e que no caso dos membros do Goberno galego vai ter continuidade ao longo desta fin de semana co retiro que van a realizar na localidade lucense de Sober, onde teñen previsto avanzar nos proxectos a realizar e as prioridades de actuación dos vindeiros meses. Como todos podemos pensar, temos que terán como obxectivo principal a elaboración dos orzamentos da Xunta para o vindeiro ano, que, como saben, teñen prevista a súa tramitación nos vindeiros meses para que poidan estar operativos a día 1 de xaneiro de 2025, e tamén outras actuacións estratégicas para mellorar o benestar de todos os galegos e conseguir que Galicia se manteña como unha comunidade atractiva para a chegada de proxectos empresariais que xeren riqueza e emprego para o conxunto da sociedade galega. Pero, e idesme permitir un pequeno paréntese antes de entrar no objetivo principal desta rolda de prensa, mentras o Goberno galego se centra en traballar e deseñar actuacións a curto e medio prazo polo ben de Galicia e de todos os galegos, a lideresa do Bloque Nacionalista Galego non se lle ocurre mellor forma de exportar a súa imaxe que asistir en México á toma da posesión da súa presidenta electa, respaldando a falta de respeto cara ao Estado español amosada polo goberno mexicano coa inxustificada decisión de non aceptar a presenza do rei Felipe VI a este acto e tentando abrir unha fenda absolutamente innecesaria entre dous povos irmáns como o de España e o de México. Tampouco tardou o BNG en sacarse esa máscara de falsa moderación que se puxeron nas pasadas eleccións autonómicas para aparecer como mansos cordeiriños para conseguir o maior apoio posible dos galegos para pasar a amosar a súa verdadeira faciana e volver o que sempre foi o seu espazo natural, estar do lado de quen intenta bloquear e quebrar as institucións de España, faltando respeto a todos os españois unha e outra vez, os seus habituais correligionarios de Bildu e de Esquerra Republicana de Cataluña. Dende o Partido Popular, dende este Grupo Popular, non podemos permanecer calados como se nada pasara ante esta nova falcatruada do BNG, que se suma xa, ademais, ao seu apoio confeso ao réxime de Maduro e as defensa dunhas eleccións en Venezuela que, segundo están a denunciar todas as institucións españolas e europeas, contradicindo a opinión dos representantes do BNG que asistiron como testemunhas a estes comicios, foron un auténtico fraude para manter ao réxime bolivariano, para expulsar e perseguir a todo aquel que se teña manifestado na súa contra. E falaba ao comezo dunha intensa semana política na que celebramos un pleno neste Parlamento no que os grupos da oposición centraron o seu interés na reunión co presidente Rueda, celebrou co presidente Sánchez e tamén o financiamento da comunidade galega. A marxe de que o presidente Rueda deixou ben claro o desprecio que o señor Sánchez ten polos problemas e demandas que chegan de Galicia, neste caso expresadas a través do seu máximo representante de forma persoal, os portavoces de nacionalistas e socialistas galegos volveron a demostrar que están máis por lavar a cara a esta actitude do actual goberno central cara a Galicia que en defender os dereitos e necesidades dos galegos. E para iso, non se lles ocorreu mellor excusa que criticar a negativa da Xunta a saída de Cataluña do réxime común de financiamento das comunidades autónomas que suporía unha perda para Galicia de 628 millóns de euros respecto da situación actual, cálculo realizado en base aos últimos datos coñecidos da liquidación correspondente ao ano 2022. E tamén a negativa a aceptar unha quita da débeda, xa que supería o peor negocio da historia de Galicia ao incrementar a débeda de cada galego en 495 euros. Porque, en resumidas contas, a situación que quedaría se pode resumir do seguinte xeito. Por unha parte, a débeda de Galicia se reduciría a pouco máis de 920 euros por habitante, pero, ao mesmo tempo, a débeda de cada galego como participante da débeda de España se incrementaría ata superar os 1.400 euros.
O resumen é que pagamos entre todos o que dilapidaron uns poucos. Ademais, esta condenación de débeda non daría solución aos máis de 600 millóns de euros de déficit que cada ano ten que afrontar a Comunidade Autónoma de Galicia polo actual sistema de financiamento a consecuencia dos custos que para a prestación de servicios supoñen o envellecemento e a dispersión da poboación. Pero que resultou sorprendente que a señora Pontón utilizara unha resolución aprobada por unanimidade no pasado debate sobre o Estado de Autonomía para xustificar un suposto apoio a unha condonación da débeda. Vamos a intentar ser claros e a poñer os puntos sobre os íes. O que realmente di esa resolución é que, no caso de condonación, as comunidades que se adherisen ao Fondo de Liquidez Autonómico, o famoso FLA, se compense equitativamente as comunidades que non o fixeron, porque en aquel momento se pretendía beneficiar a uns poucos, deixando fora a todas as comunidades que non acudiran ao FLE. Todos coñecemos, Galicia foi unha desas comunidades, unha desas poucas comunidades que non se adheriron ao FLA, simple e sinxelamente porque a nosa actuación, a nosa situación económica e a nosa actuación durante a crise nos permitía acceder a mellores condicións a créditos bancarios e, de paso, e isto é moi importante, manter a autonomía política de Galicia. O que non íamos permitir é que Galicia sufra unha discriminación financeira despois de ser un exemplo á hora de afrontar a crise con medidas que permitiron conter a débeda ao tempo que mantiñamos a prestación e a mellora dos servicios para o conxunto dos galegos. O que temos moi claro é que rexeitamos totalmente a quitada da débeda que o goberno do señor Sánchez pon en riba da mesa para beneficiar ao independentismo catalán, porque, repetimos, sería ruinosa e tremendamente prexudicial para os intereses de Galicia. Pero tamén temos claro que, se finalmente se leva adiante esa quita da débeda, Galicia debe ser compensada. Como ben dicía a nosa proposta de resolución inicial que presentamos ao debate sobre o Estado de Autonomía e que serviu de base, por certo, para a aprobación posterior por unanimidade da resolución que agora pretende manipular a lideresa do BNG, en concreto falaba de que o novo modelo de financiamento autonómico debe, abro comillas, evite calquera privilexio unilateral como debe ser a condonación da débeda que non sexa froito do acordo entre todas as comunidades autónomas e que implique asignar menos recursos e competencias para Galicia que para outras comunidades autónomas. En definitiva, non a quita da débeda das comunidades autónomas e sí a un novo modelo de financiamento xusto, acordado multilateralmente e que permita pagar os custos dos servicios que Galicia presta ás galegas e aos galegos. E pola miña parte, nada máis, simplemente poñerme á súa disposición por si queren algunha precisión ou aclaración sobre o que acabo de contar ou teñen interés por algunha outra cuestión que non teñamos abordado. Non hai nada? Perdón. Bueno, o novo goberno eu creo que leva un impulso bastante importante. Creo que simplemente, de vez en cando, pois é oportuno simplemente pois poder falar cunha certa calma e abstraerse un pouco do que son as obrigas do día a día e poder facer unha planificación e un diálogo máis pausado para cohesionar, mellorar e analizar polo miúdo pois o que se está facendo. Creo que ese é o obxectivo dese retiro e creo sinceramente que si vai a supoñer un novo impulso, pois será tamén unha boa noticia para o conxunto dos galegos, porque ata agora impulso precisamente non é o que lle faltou ao goberno do señor Rueda. Algunha cousiña máis? Pois moitísimas gracias e nos vemos en próximas convocatorias.